Xavi, que quedarán a vosa disposición non só a hora da explicación, senón de calquera dúbida que non dudedes de expor para que marchedes cada un dos concellos coas ideas claras. Moitas gracias e que nada, que este ratiño que sea moi fructífero. Gracias. Hola, bons días a todos. Como ben decía a delegada territorial, vamos a empezar esta xornada sobre o procedimento de autorizacións principalmente dos taxis, vale? Entón vamos a empezar con unha exposición do técnico da Antega que vai falarnos primeiro de aplicación informática e retas, das licencias e autorizacións de taxis. Bueno, bo día. Eu chamo Xavi, traballo na Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia e dentro da Axencia de Modernización somos responsables do proxecto. Digamos que son o que me ocupo da xestión do proxecto, tamén atendo incidencias relacionadas coa plataforma. Cronolóxico, vamos ver unha pequena contextualización, máis que nada para ver a evolución. Entendo que en algúns casos pode haber concellos que por número de licenzas non teñan traballado con a aplicación aínda